A historia das heroínas de Sálvora será levada á gran pantalla por Paula Cons. A raíz do naufraxo do Santa Isabel, a directora construe un relato trepidante sobre as consecuencias desta traxedia na vida das xentes da illa. É unha película que se inspira libremente nestes feitos, evidentemente a inspiración é clara, nelas, nos feitos, a illa é un personaxe máis, pero despois, bueno, pois deixei volar a imaginación, é unha película trepidante na que introducimos pois moitos elementos que son de ficción. A rodaxe do filme, que dará comezo este mesmo luns en varias localizacións da comarca, conta cun reparto de luxo. Nerea Barros, Aitor Luna e Darío Grandinetti encabezan o elenco. La verdad que no conocía la historia del naufragio ni nada de esto, ni de estas 4 leonas, que fue lo que más me atrajo, no, la verdad. Estoy muy feliz, primero porque no hay nada más bonito que poder recrear una historia tan especial como esta, de estas 3 mujeres tan increíbles. Me gustó esta idea porque me parece que el naufragio o el barco, el Santa Isabel, es casi una excusa para hablar de la isla, de sus gentes. A produtora Gallas está detrás deste proxecto que conta coa colaboración dunha produtora vasca e outra arxentina, así como da CRTVG e o Agadic. Ser capaces de falar de historias nosas, pero historias nosas con vocación de contalas ao resto do mundo, con vocación de saída fora. Tamén o Concello de Ribeira contribúe con 20.000 euros á realización deste filme, que permitirá afondar na historia de Sálvora e dar a coñecer a súa riqueza. El apoyo que nos está dando al proyecto, no solo económico, sino de todo tipo de ayuda. Siempre nos hemos encontrado muy arropados aquí. Desde el primer día que le presentamos el proyecto lo hicieron suyo. É unha oportunidade para que o mundo, para que a xente vexa como é a ciudadanía ou como é a xente que vive en este concello. A rodaxe prolongarase durante 6 semanas. Está previsto que a película se estree o vindeiro ano e Ribeira acollerá unha preestrea.